Ola a todos, a verdade é que coa rapidez que xira este mundo no que vivimos resulta sorprendente que a música tradicional consiga manterse. O grupo que vos imos presentar esta noite en Alalá son herdeiros directos desa tradición musical, tanto que levan 70 anos tocando ininterrumpidamente. Chámanse Os Alegres e son probablemente dos grupos en activo un dos máis antigos. Obviamente os músicos non son os mesmos. A alma dos Alegres de hoxendía chámase Dionisio Aboal, que é fillo de Alejo, o gaiteiro que fundara aquel grupo alá polo ano 39. Durante décadas, os Alegres foron o grupo máis requeridos da provincia de Pontevedra. Tocaban na cidade, nas festas, no campo de fútbol, na praza de touros, percorrían a provincia e mesmo chegaron a facer unha xira por América alá polos anos 60. Claro, con tanta actividade sempre necesitaban músicos e non todos podían ir sempre, así que decidiron abrir unha escola de gaiteiros e percusionistas. E máis tarde acabaron abrindo tamén un taller no que arranxaban e construían os seus propios instrumentos. De todo isto imos falar esta noite, porque a familia Aboal conserva intacta a esencia daqueles primeiros alegres de Pontevedra, e non só iso, senón que conseguiron transmitida de xeración en xeración. Eu non sei se herdaron moitas leiras e moitos pazos, pero que sí sabemos é que herdaron o amor pola música que sempre tiveron os Alegres. Un amor pola música que se mantén intacto desde aqueles primeiros tempos dos Alegres, cando este home, Alejo Aboal, o mítico gaiteiro de Mourente, comezaba a ser coñecido. Os Alegres de hoxe continúan o labor que eles comezaban daquela nos anos 30, e ademais de tocar, seguen formando músicos e fabricando instrumentos, coidando que non falte ningún dos elementos necesarios para conservar o legado daqueles mestres gaiteiros, para que non deixen de soar as pezas de sempre cos instrumentos de sempre, e que haxa mans e voces novas para seguir tocando e enchendo de festa as rúas de Pontevedra, porque a historia dos Alegres e a historia da cidade do Lérez foron sempre collidas da man. Ten as súas rías costeiras, hai areas de Pontevedra, ten as súas rías costeiras, onde todas as mulleres son bonitas sempre e tripeiras, son bonitas sempre e tripeiras. Ai, alelaro, somos do Lérez, terra da gaita, moito me gusta, veliña, moito me encanta. Somos do Lérez de Pontevedra, vente comigo, veliña, vente pa ela. E na praia o Varadeiro, ai a espuma que o mar salpica. E na praia o Varadeiro, onde todas as rapazas agarran aos seus mariñeiros, agarran aos seus mariñeiros. Ai, alelo, ai, alelaro, somos do Lérez, terra da gaita, moito me gusta, veliña, moito me encanta. Somos do Lérez de Pontevedra, vente comigo, veliña, vente pa ela. Pon aquí, Os Alegres, Estadio Municipal de Pasarón, nos anos 60, cando Pontevedra voltaba á primeira división. Tamén tocabades na Praza de Touros. Sí. Daquela estaba especialmente corridas, creo que se había un ano así moi contadas veces. Todos os anos se facía un certamen de os que había os grupos que estaban vivos, como se dice, vivos en activo, non? Viñan todos a Ferrol, viñan os de Ourense, viñan de Santiago, de Coruña e os de Pontevedra, e Vigo. E facíamos un certamen, pero a Praza de Toros non se collía, a mitad se te quedaba fora. E agora faz un certamen a Praza de Toros E que pasa? e se metes 50 personas talita. Sí? Sí, agora cambiamos tanto o tema. Claro, porque, a ver, antes se vía unha vez ao ano todos esos grupos, non había máis. É que non alguén de que se era, bueno, por durante todo o año veo, non, que non había. Porque quen contrataba un grupo para cantar e tal? Quen tiña cartos? O goberno non gastaba cartos en eso, non lle tiraba eso. Falamos da Pontevedra dos anos 50. Sí. 50, 55, foi máis ou menos. Como era aquela Pontevedra? Porque a mí alguén me ten dito que aquela Pontevedra era distinta. Totalmente. Que se navegaba polo río, que as parellas iban polo río, que A había romería de San barquiñas. Benito collían o barco nas Corvaceiras, na Moureira, e iba o barco cargado con todos os grupos tradicionales, tocando hacia arriba, hacia a romería. Eu, cando vin para Pontevedra, se vin con, pois a ver, falamos de 10, 12 anos,
pois non existían a mitad das calles. A mitad das calles eran todo terreno, ainda quedaban parte da muralla que se tirou despois. Claro, eu non lle daba importancia a eso. Vas lle collendo importancia se non vas meténdote nos fregaos. Pouco se parece a Pontevedra de hoxe a todo color a aquela Pontevedra en branco e negro dos anos 50 que Dionisio lembra con nostalgia. El notou os cambios máis que ninguén, porque ten pisado moitas veces estas pedras, porque leva toda a vida facendo pasarrúas e alboradas e tocando nos descansos das orquestras de cada romería da cidade e da contorna. Veu moito que cambiaron as cousas para os gaiteiros, tamén para el. Pasou de tocar con seu pai e seus irmáns a tocar cos fillos e cos sobriños. E sabe que a vida destas novas xeracións non se parece en nada a que lles tocou vivir a él e a seu irmán Chicho. Os primeiros recordos que teño foi cando fui de pequeno con meu pai. Tendría 5 años, se los tenía. Con bombo, mais un bombo non era pequeno, era un bombo desos grandes. Chamaron a meu pai asesino por estar matando o fillo. Eso que había antes. Pero había que comer. Eu era moi rapaz. Empezou primeiro o meu irmán. Empezou el moi xoven. Pero ele entrase que non era dele, tuve que cantalo aí borda de calcar maneira, un bombo que era máis grande que él. Cando despois deixou que empezou a traballar, en Cazados Terra, foi o único xoven que tiña, pois entrei eu, pero eu era moi xoven, tendría 11 ou 12 anos, tiña máis. Creo que era de reclamados desde Soutelo ata o Grove. Sí, que era a provincia de Pontevedra, creo que a pateábamos toda. Incluso salíamos a puntos de Ourense, por exemplo, a zona de Avión, Beariz. Pero cando íbamos a Soutelo, a ver, eu non me gustaba moito, porque daquela había un autobús que pasaba unha vez ao día. Hasta o día siguiente non viña de volta. Marchaba a mellor a 6 da mañán e hasta o día siguiente non volvías. E tiñas que dormir ali nunha casa que te deixaban abandonada, nunhas camas que as camas a mellor salvaban a 20 anos, a mellor color aquela podredumbre. Ai, dame frío Cara, eso de pensarlo. Un penico debaixo da cama ou o cuarto de baño dun burato ali para que salga no cortello. Aquela era de película, de cine. Claro, ti daquela eras un neno. Era un crío. E vía, supoño que... E había nunha habitación dormir todos, como fora. E ibades, imagino, andando tamén a moitos sitios, polo monte. Andando, en bicicleta. Eu co bombo colgado. Pero cando era como zonas aquí cerquiñas, bombo ao lombo e tira a bicicleta. Que difícil era ser gaiteiro E daquela. pagaban unha miseria cando che pagaban. A veces ni che pagaban. E viaxábase moito a América. América, Alemania, Suiza, é onde había o carto. Así tamén que era. Eran os emigrantes americanos os que levaban os grupos alá. Actuaban en centros galegos, pero teatros grandes, teatros como Colón, Vigo, ahora, o faloche de teatro principal, pero teatros que collera moita xente, porque eles a mellor actuaban a mellor varias veces na semana, ou varios días, porque depois de ali pasaban a outro país. Era como unha xira. Exactamente. Quedaronlle moitos países sen visitar por peligro, porque daquela... As pistolas han a orde do día, pegaban tiros pola calle que era unha pasada. Non habían... De que sitio estamos falando? Pois de México, por exemplo, Venezuela e algunos así. E foron sin cobrar nada. Levaron cartos, e traxeron os mesmos cartos que levaron, pero aparte a xente regaláballe $1, dos $10, outro... Donde iban os países? E iso a cambio supuso moito diñeiro. Porque, claro, pensa que a cambio, $1 cando se cambiaba aquí era... Ao mellor falábamos daquela mellor de 1000 pesetas, cando estaba que eu ganaba tocando ao mellor 2,50 pesetas, 2,50, que é o que cobrabas por tocar todo un día. E eles viñan ao mellor con 10.000 pesetas. 10.000 pesetas daquela era unha fortuna. Que cousas lle impresionaron a teu pai? Pois de todo, porque xente que conocían ao meu pai, de crío, de zonas, por exemplo, de Capolón ou por aí, que o conocían, encontrarse ali era poner a chorar. E a mellor xente que levaba xa tempo ali xa traballando, que veía tal, pois contarlle toda o que era a película de estar aí e todo, e, bueno, é un valle de lágrimas. Porque a xente ali choraba nos teatros como nenos.
Entón, cando nace o nome dos Alegres? Foi no ano 39, pero en que circunstancia? Non, foi, vamos a ver, nunha romería, porque sempre tiñemos un... Claro, eu empezaba a facer algo de instrumental. E dixe, bueno, aquí hai que poñer un nombre ao grupo. E, estando todos de coña, contando chistes e tal, daí sale o nome dos Alegres. O sea, que o nome, pero o cuarteto xa viña desde o ano 39, non? Aquel ano foi precisamente cando súa nai coñeceu o seu pai mentras el tocaba nunha romaría. Daquela non se chamaban aínda os Alegres, eran simplemente Alejo e sus muchachos, ou o grupo folclórico de educación e descanso. A dictadura tamén influía na maneira de entender a música tradicional e na sección femenina organizábanse actividades como a cátedra, unha especie de caravana de formación que percorría as aldeas. Chamaba os catedráticos porque era un gaiteiro profesional, unha cociñera profesional, era un artesano profesional, e esos son os que iban a recoller todo o que había nas aldeas. Iban polas aldeas a recoller? Exactamente. Os toca a Canecouba, pois iban a Canecouba, citaban ali aos veciños, a casa do pueblo, o que fora, e veña, vamos a facer postres. Bueno, pois poñíanse a facer postres e logo a cociñera que levaba esa cátedra, esa caravana, copiaba e collía recetas e pa. Que había danza? Pois levaban un bailarín ou unha bailarina e a que recollía os puntos da danza. E o meu pai, a música. Estas pieles están curtidas, son pieles de ovella, e o que lle estamos para montalas nos instrumentos, e o que facemos é quitarlle o pelo e a grasa. Para a grasa que usamos unha cuña de madeira, para que non se corte, e para arriba usamos un coitelo, para quitarlle o pelo, como se nos afeitáramos. E despois isto vai a un caldeiro de agua para que se amolde, porque ahora están tan rígidas, pero unha vez que estén molladas, é como se colláramos un pañuelo de tela. E logo se amoldan para que se amolden aos corpos, non sabes? Isto unha vez que está seco xa non sale de aquí. É unha persona que mata animales, bueno, se dedica un pouco a matanza, pero ten unha cosa moi peculiar, que cando os mata desvísteos, non o corta co cotelo. É dicir, que se non o cotelo, o que fan, cando lle pasa moito o cotelo, corta. E logo, para que non salga, córtalle pola cabeza e desvisto un teiriño. E despois abre a piel. E como verá, está perfecta, non ten grasa ninguna. Mira, só que nos extremidades, non? A parte do rabo e a parte da cabeza. O resto do corpo está limpio totalmente. Agora vamos metelas aquí un pouco agua con cal. Sempre ponse a lán para fora. E metes aquí. E despois sumérgese, deixese que collan un pouco de agua e vanse metendo aí. Este é un proceso moderno. Antigamente, como xe comentaba, facíase sumergida nun río, un riachuelo de ir aos muiños, metenlle 4 pedras para que non levara a corriente. E ao cabo de 3 ou 4 días estaba a pel pelada. Se estuvera exposto o pelo e a lán a chuvia, solo, xa lle sale. O problema é que se pode melar, a piel melase, faise, vamos a perdonar a frase, moco. Faise moi blandiña, logo non vale. A piel ten que estar rígida unha vez que este seca, que sone, e se está melada non sona. Aquí esta barrica está preparada para 7 peles, porque se non faise moi cargante a cal non funciona. Vanse removendo durante 4 días, e ao cuarto día proba se sale a lán. Se está un pouco dura, deixes un día máis ou menos, e despois está perfecto, pasas aquel pilón de agua limpia, e ali bota tamén un día, así máis ou menos, e vanse quitando o pelo. Sale lán perfecto, non ves? Isto antigamente había unhos señores, xa fai moitos anos cando empecé, a recoller a lán, porque mandaban para Castilla-La Mancha, por esas zonas, esas fábricas que había por aí, para as mantas. Pero ora todo ven de fibra, e ora non as queren. Estou tirando sacas de lán, cando isto antes pagaban de maravilla. Parece fácil, pero non é moi fácil. Hai algunhas que salen máis fácil, pero outras, a veces, non hai maneira. Hai que tirar moito por elas. Se hai algunha que é blanda, que é fácil, en media hora ou 20 minutos fala. E hai algunha desas boas que dan para facer un abrigo que se igual se leva hora media. Sei que iso é según o dura que teña a lán. E estas que teñen a lán tan pequena, ainda peor. Porque hai pouco onde agarrar. Faise bastante difícil, pero bueno, con tempo e traballo todo se fai.
Esa está seca. Poñes a pel de fora, que é esta parte para hacia fora, podes tamén darlle a volta, se queres. Si te queres que che quede a piel tostadiña, hai que poñelo ao sol, como andábamos á playa, que nos poñemos morenos. E se non a sombra, mantesen por dentro, e salen máis blancas. Uma vez pasar a man, xa por lo tato, xa sei máis ou menos os defectos que ten. Mira, defectos, aquí os tes. Ves? O pai tiña o repertorio xa quitado de máis ou menos das danzas e xa o que usábamos para tal. Pero despois collíamos pezas modernas, non había outro repertorio. Cando escutabas algún disco, daquela poucos discos había grabado, estaban Perfecto Fijó, estaban os Campaneiros, estaban, a ver, os que máis ou menos eran os clásicos de toda a vida, pois copiábamos un pouco deles, porque non había outro tipo de música. Nós non sabíamos música tampouco, meu pai tampouco, non había nadie entendido. Ao mellor había un señor que vivía aí en Campelo, na zona de Pollo, que case todas as partituras que compoñía mandáballas a todos os Flores de Ferrol. O pai era moi amigo del, e pois empezou-nos a pasar algunhas partituras. Pero claro, había que ir ao director do coral, que está aquí, de Besto Masteves, e tocar no piano. Nos do piano, pasala a gaita. Eso era telita. Non había. Elaboración. Claro, toda salía de aquí, os concursos de gaita. Visto isto desde agora, podes decir que aquel primeiro cuarteto que tiña teu pai, aqueles gaiteiros, tocaban ben? Tocaban ben, e afinaban moi ben. E mira que o material non era o que hai agora. A digitación era moi perfecta. As palletas están moi afinadas, pero antes cada un facía as súas palletas. Tocar era unha aventura. Depois, calquer novo que entrara no grupo, viña coa súa gaita particular, ao mellor viña en si bemol, ou viña en re, ou non había... No, que agora hai tonalidades, non? Pois iso era unha aventura afinar as gaitas. Ademais de pola súa maneira de tocar, se hai algo polo que se coñece aos alegres actualmente é polo obradoiro de instrumentos. Puxeron en funcionamento en 1978. Era xa unha necesidade, porque tiñan que abastecer os novos gaiteiros que eles mesmos formaban, así que comezaron por fabricar gaitas e instrumentos de percusión. Cos anos, o obradoiro foi medrando ata ser agora unha das actividades fundamentais do grupo. Aquí traballan Dionisio e o seu sobrinho, Laureano. Me criei aquí na casa con él desde pequeno. Entón empecé xa con 4 anos no grupo a bailar. Os 8 empecé a tocar e bueno, o tema do taller, pois, cando ele empezou, pois, íbame chegando por aquí, botándolle unha man, despois me fui implicando máis e aquí estou. No taller, ao final, fixen a miña maneira a miña forma de vida, non? No taller empezou un pouco como hobby, como algo así lúdico, e ao final se converteu no meu traballo. Aquel Laureano neno que rebulía e xogaba entre o serrín do obradoiro converteuse nun magnífico artesán de mans máxicas capaces de construir gaitas, zanfonas, tambores, bombos e pandeiretas. E ademais de ser o sucesor de Dionisio no taller, tamén o é na formación de novos músicos. Como mestre é tan paciente como no taller e cada alumno é para el unha peza única.
Pois a verdade é que é bonito, non? Porque empezas con rapaces pequenos, os enseñas a tocar e logo tocan cos teus instrumentos e tal, non? E iso pois é unha satisfacción grande, non? A ensinanza é bonito porque eso, empezas con rapaces moi novos, ora teño algunha rapaciña para tocar a pandereta que ten 3 anos. E é unha coña con ele, entonces, así que teñen 7, 8 anos, tocan xa, dá gusto velas tocar e tal, e bueno, pois é agradable. Xa vedes, con moita dedicación, pouco a pouco, Laureano tamén vai construindo pequenos músicos. Dá clase todos os días da semana en diferentes concellos e ten un total de 200 alumnos, desde os máis pequeniños que aprenden como se agarran unhas baquetas ou como se golpea unha pandeireta, ata algúns maiores de 70 anos que están cumprindo a ilusión de tocar unha gaita por primeira vez na súa vida. Das clases de Laureano, igual que antes sucedeu coas clases de Dionisio, é de onde sae a canteira dos Alegres, os novos membros da formación. E así foi desde o principio, porque esta xa era unha idea dos primeiros Alegres. Por que? Pois porque sempre lle faltaba algún músico por culpa do traballo, e así decidiron crear unha escola de gaiteiros e percusionistas para poder tapar esas ausencias. De aí xurdiron cos anos máis de 44 grupos en toda a provincia de Pontevedra. As últimas incorporacións dos Alegres, Alex e seu irmán Dani, proceden tamén das escolas de Laureano. Con Laureano, pois, fai como 12 anos, polo menos, 11 anos, máis ou menos. Tiña eu 9 anos. Primeiro viñamos aquí, e depois xa nos foi metendo el cos Alegres. E agora estamos xa cos Alegres tamén. E para nós é moi gratificante, de todo. Pois además aportanos moito. Disfrutamos tocando con eles, son máis veteranos, e sempre aprendes algo máis dos que saben, obviamente. Entón, claro, sempre que vamos, sempre aprendemos algo novo. Sempre. Eu me acordo unha anécdota de ir a Portugal, íbamos sempre a Barcelos, Camiña, de cargar, porque claro, éramos todo o grupo completo, éramos casi 40 personas nun autobús. Como só che deixaban pasar un paquete por persona, era unha miseria, o café ali era bo. Pois que fixemos? Este bombo que ves aquí, ten tornillos. Quitamos os tornillos, enchemos o bombo de arriba abaixo de paquetes ben colocadiños. E, pois mira, non sei, aquilo foi tamén... Cantas cosas pasaron a través dos bombos. Os da frontera só cheiraron. Chegamos á frontera e dixo, mira, se echáis aquí unha pieza, se vayáis aquí unha danza, ya nos reviso. E dixo, vale, baixamos todo menos o bombo.
Claro, o bombo non se podía tocar. O bombo non sonaba. Era pop. Vale, aquí ni pop. Mira, empezamos a tocar e dixo, oye, por que non baixades o bombo? Non, porque o bombo está todo estensado, e dame a película. Pois eu, bueno, buscareu. Conseguimos que non conseguira. Se baixa, quedamos ali todos. Se nos vai tocar, o bombo ali quedamos todos. Porque levábamos ali paquetes... Aquí as parroquias son grandísimas para tocar os recorridos, aquilo era ir a pé. Aí explotábanos moitísimos comisións de festas. E baixando pois dunha aldeña para outra por un monte abaixo a Chicho, escapoulle a correa do bombo. O bombo empezou a rodar monte abaixo. Dite que o bombo fixo Dionisio, todo quedou na casa, non? Era que nos cantillou por canto sitio había. O outro día estaba reparado, non? Tiñades o bombo con bombillas, non? Cunha bombilla, pos invernos. Non era para o descanso, non era para iluminar e facer unha festa. De que de vez en cando enchufábamos, encendía esa bombilla e tensaba o parche. O problema era ese, claro, enfriaba a piel e xa plof, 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 non era o boom que ten que ser, non? Meu pai foi un dos fundadores do Centro Galego en Bahía, en Salvador, Bahía, en Brasil. Eu son brasileiro, nacín alá, son fillo de emigrante. E meu pai sempre tivo aquela morriña no corpo, e cando marchou para lá, a nai lle deixou ou lle mandou unha gaita, todo comenzou aí. Como cheguei aos Alegres? Os Alegres, pois, estaba no colexio un día, veu por ali un profesor, quen se quer apuntar para bailar o Día da Muñeira. Eu xa sabía tocar, eu conocín a Julio con 14 anos, alá polo ano 75. Puxeme a tocar e dixo, mira, conoce aí a outros rapaces, por que non ves por ali, tal día ensayades, conocedervos e tal. E fíxonos coincidir, Dionisio a Julio, máis a min. Foi unha circunstancia moi anecdótica, porque Julio sabía algo así como unha muñeira e unha jota, e eu sabía unha jota e unha muñeira. Outro día volvemos e, veña, o domingo hai que ir tocar ao San Vieita e a Figueiredo. Nós non tiñamos a máis mínima experiencia de nada, e sin embargo, el forzou a máquina e veña, non tendes problema, vos e tal. Bueno, pois forzounos a ter que aprender, pois eu que sei, unha profesión e 4 cousas máis que, bueno, lóxicamente son típicas, non? Nunha festa popular, en unha romería, e alá fomos, e aí empezamos. E botar a vista atrás, eso é, xa digo, é cos Alegres. Foi unha época moi bonita, a verdade que é moi grata, non? Recordamos dela, eu che podo dicir casi que as mellores épocas da nosa vida. Carlos e Julio forman parte da historia dos Alegres. Escoitantos falar parece que fosen moito maiores, pero é que cando comezaron eran apenas uns nenos e fixéronse homes tocando xuntos e vivindo un montón de anécdotas que converteron aquela época nun tempo inesquecible e que lembran sempre con nostalgia. Ainda agora lles brillan os ollos cando tocan. Daquela época fíxose a canteira de toda esta xente, eu fui partindo algunhas clases con algunha xentiña que hoxe, pois, son grandes gaiteiros e grandes músicos, é un orgullo, non? E fomos así deixando un legado atrás que hoxe, pois, dende aquela, pois, fixo o que son o Grupo dos Alegres. O gran mérito ten o Dionisio, díxeno sempre, porque el foi o que revolucionou, o que retomou, e o que, da man de seu pai, do fallecido e gran querido amigo Alejo, pois, naquela data, recompuxo o que xa habían sido os Alegres moitos anos atrás.
os instrumentos que facíanse antigamente eran os aros das peneiras ou das cribas, cando lle rompían as redes, poñían as pieles, cosíanas con mimo, incluso iban a enfiar, facían fiadas, tamén aproveitaban a buñada, tamén facían fiadas. Ese fío que creaban elas, pois cosían as pieles. Como verás, hai unha pandeira aquí, que é a pandeira de man, e tamén chamada pandeiro redondo. Como verás, está cosida, todo a man, e tensada con mesma corda. Este é o antigo instrumento máis primitivo que se encontrou en Galicia. De aquí naceu a pandereta e naceron as pandeiras con ferreñas, que tamén é outra criba, outro tamaño, según as redes que tiñan, máis fina ou menos fina, iban cribando distintas... Por exemplo, para fareña usaban a tal. Esta chama moi particularmente porque leva 17 pares. Habíanos con 5 e con 17, pero usaron como pandeira. Non usa como pandereta. Pandereta o sistema é como antigamente as señoras maiores non é o sistema que tocan ahora de cos dedos abertos, sino antigamente tocábase co puño cerrado. Esta era unha maza. Ou se non pasaban ao grande, como era isto, tamén o tocaban así. Pero xa non usaban isto. Xa pasou a usar de distinta forma. E para canto tamén. Estes son os 3 instrumentos que se recolleron con chamadas pandeiras, que tamén recuperamos un de... tamén, como verás, coberto polas dúas caras, tamén chamado pandeiro redondo. E tamén de man. Nada de peito. Aquí de peito, todos os pandeiros son todos de tocar na man, nada de colgar. Pandeiro triangular. Este tengo que recorrer a ir a Monsao, a Portugal, a un festival de 4 días, a ver os instrumentos que usaban ali. E había varios grupos galegos, entre eles estaban 2 señoras moi maiores tocando o pandeiro triangular. Eu chamaba a atención como rollo poño isto, que se o coloco aquí, a fina non, simplemente na man. E como verás, todo sona. Inda que usamos a man dereita para tocar, ou a izquierda, se somos zurdos, este tamén toca. A típica pandereta de hoxe, que máis ou menos verás que é a mesma pandeiro redondo, o mesmo tamaño, pero xa ferreñas, que isto xa chamamos un instrumento moderno. Pois según o grosor das pieles dos animales, según os anos, vas seleccionando as pieles e vas usando para pandereta, para pandeiro, para caixa, para tamboril, para bombo, etc. etc. Cada un leva súa piel medida. Non lle podes poñer unha piel fina a unha cousa que necesita gruesa, senón cambia o sonido. Dionisio é feliz no seu obradoiro. Encántalle iso de ser artesán. Gústalle case máis que tocar. Fabricar instrumentos, investigar e recuperar algúns que apenas quedaban na memoria duns poucos ou que estaban acochados entre os trastos dun fallado. É algo que o fai realmente feliz. Sente que deste xeito está a contribuir a manter o legado dos vellos músicos, o legado de seu pai. Todo isto foi tamén unha herencia, non? Claro, unha herencia que vos deixaron aqueles primeiros alegres que te deixou teu pai. Non sei se heredaches moitas fincas e moitos pazos, pero polo menos heredaches o amor á música. O que teño posto. Ti, ese legado traspasaches aos teus fillos. Exactamente. Porque tes a 2 fillos tocando, un primo, un sobriño. Sí, e van habendo bodas no mesmo grupo. Que a ventaxa que teño é que xente que valos casando uns cos outros. Sí. Home, estas 2 que se casaron, o fillo e a rapaza, son gaiteiros os 2. Tedes unha xencia matrimonial Os 2 maiores que hai aquí tamén que andan tocando, tamén se conocieron no grupo, viñan de distintos grupos, tamén se casaron. E hai bodas, vou haber unhas 10 no grupo, desde que eu estou aquí. E vai haber máis. Esta gaita de meu abuelo Alejo, que cando morreu, pois a miña abuela dixo que o primeiro neto que aprendes a tocar a gaita, que herdaría a gaita do meu abuelo. E aí empecé coa gaita, e cando fui capaz de tocar, 4 cousas, unha simpática, a Carolina, para que a miña abuela parecese que bailaba un pouco, pois me dou unha gaita. Tamén por meu pai, que é o que continúa co grupo, el sigue loitando sempre cada día para ter todo. El non toca a gaita, que debe ser o único que non toca, 4 cousas.
E dixen, pois se non é para el, será para min, e aquí estamos. O señor Alejo estaría contento con isto de que 70 anos despois os Alegres sigan funcionando e que ti sigas dedicándote a isto? E díxeme que non deixara. Cando falleceu, dixo que lle o día do enterro que había que tocarle. El pediu que lle tocaran no seu enterro. Foi unha data terrible para Dionisio. O 27 de setembro de 1989 enterrábase Alejo Aboal, o gaiteiro de Mourente, e acompañando como el quería o son das gaitas e o sentimento de todos aqueles os que axudou a ser gaiteiros. As súas ensinanzas, vivas nos seus fillos e nos músicos que se formaron con el, permanecen en cada novo alumno, formando unha cadea que non deixa de medrar, que segue alongándose e fortalecéndose cada día coas clases de Laureano, co labor de recuperación de instrumentos de Dionisio e cada vez que soa unha das pezas que Alejo compuxo para os Alegres. Levou o seu amor pola música ata o final. Hasta o final. E morremos nos brazos, porque estaba en ese momento, estaba eu solo, estaba mirando para esta pared e xíxome, dame la volta. E na outra pared había un crucifijo. E dinlle a volta, mirou para o crucifijo e ali quedou. E iso tamén marca, entendes? E por eso, por el, sigo co isto. Dionisio segue o labor de seu pai, o oficio de músico que comezou a aprender cando aínda era un cativo porque non quedaba máis remedio para poder comer. E con el, detrás de él, toda a súa familia. De feito, tanto tirou a música por el que a converteu na súa vida. Un día pechou o negocio que tiña, unha tintorería, e decidiu que el só quería ser artesán e vivir como os antigos artesáns, vendendo polas feiras os instrumentos que construe coas mans. Un soño cumprido no que foi acompañado pola súa muller e polos seus fillos e primos e sobriños, porque todos os Aboal, seguindo a estela de Alejo, acabaron formando parte dos Alegres. Sin querer a cosa, en principio empecé sin ninguna intención de tocar, simplemente quería aprender, non quería tocar, nin nada, na miña vida pensei poñer o traxe, nin nada desto. Daí, despois, pensar que iba a tocar con eles xa era inimaginable totalmente. Cando conocín o marido que xa tocaba, pois claro, non me gustaba nada que fora gaiteiro, pero como xa era seu pai, seu irmán, el, e non pude sacalo dai, pois entonces foi cando me incorporei eu tamén, dixen, bueno, se non podes vencer o enemigo, únete. Sempre íbamos un cuarteto, e claro, meu irmán tocaba o que a gaita, meu primo tamén, e meu pai a caixa, o redobrante. Entonces, claro, só quedaba o bombo. A todos nos gustou un pouco o que facía meu pai e agora intentar leválo a cabo, non? Eu intentarei leválo hasta que poda, non? A ver se non se pode, oxalá que non se perde e que meus fillos sigueran e, bueno, que o nome se siguera como fixen eu, non? Ou como estou intentando facer.